Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a este espazo con toda a actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Estamos a piques de comezar un novo programa, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Póñanse cómodos que voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Xa rematada a vendima, os viticultores teñen agora un tempo de tranquilidade no que as tarefas de campo se refire, aínda que non se poden poñer moi cómodos porque moi pronto haberá que comezar os traballos de poda. Falamos de todo isto co técnico de campo, Suso Paz. Como xa estaba prescrito, máis ou menos, a vendima este ano foi un pouquiño menor que a do outros anos, non? En principio, falaban de en torno a un 15 e tal, ao final chegouse creo que a un 25, 30, dependendo das parcelas. Entonces, bueno, ainda así creo que foi unha colleita bastante axeitada, dado que xa levamos 2 anos con boas producións. Bueno, foi unha colleita bastante ben, non tuvo duda dentro dese pequena caída. Sí que ao mellor esta pequena caída ven no momento que as adegas necesitan uva para atender os seus mercados, porque hubo un pequeno crecemento e tal, pero bueno, eso tamén hai que saber despois en bodega traducilo e pensar no que as producións non dependen dun tema mecánico, senón que é un tema que depende do tempo, e aí, se queremos ser profesionales, teremos que mirar outras vías. Pero bueno, a colleita non estuvo mal, en calidad creo que foi perfecta, non estuvo mal. Tamén notei que os viñedos que teñen riego, pois un ano como estes, que ademais nos últimos 10 días hubo moito norte, e iso sí que quizá houve algún problema de sequía ou así, pois os viñedos que teñen riego, pois a uva está moito mellor. Está claro que regando oportunamente como é adecuado, pois nun ano como este que foi seco e nos últimos 10 días quizá xa con norte de máis, pois aí o aporte dese pequena agua puntual sí que creo que favoreceu moito o racimo, o equilibrio e en general de grado acidez. Bueno, pois agora, digamos que temos un pequeno tempo de relax, pero bueno, non tanto, non? Que enseguida comenzan as podas, sí que xa podemos facer mostras de terra, seleccionar cepas que estén enfermas para poder arrancar. Sempre hai pequenos traballos, ben é certo que ao recoller a uva quedamos un pouco aliviados, non? Do traballo de todo o ano, entrega en bodega, quedamos aliviados do que fixemos, pero bueno, que a partir de agora xa empeza lentamente outra vez a próxima colleita, por supuesto polas podas, que estamos aí á espera de que un pouquiño veñan os primeiros fríos, e mentras tanto cousas de mantenimiento e papeleo, ordenar un pouco que son as cousas a nivel administrativo incluso.
Si, ben, é certo que é unha cousa que igual non se lle puxo a atención suficiente, pero que si o que está claro que xa vamos tendo uns anos e xa non é o primeiro, o cual xa temos que ir pensando que isto igual está cambiando un pouquiño, non? Con respecto á hora de ter a hora de frío, a vide, como a brotación tan temprana que estamos tendo, o sea, no mes de febreiro, enero, temos temperaturas que non son adecuadas. Entonces temos que mirar como podemos lograr que esas cepas que cada vez parece que teñen menos tempo de inverno, menos tempo de repouso, que complicación nos poden levar á larga, non? Bueno, que parece unha cousa que banal, que, bueno, un ano bo, pero realmente vemos que cada vez sí que é máis así. Incluso a nivel de Europa tamén se está vendo que as vendimias se están adiantando en general, o cual creo que é un indicador. Poden ser un ano que veña mal ou un ano bo, pero en general sí que hai un pequeno ascenso das temperaturas en inverno, unhas brotacións tempranas e incluso unhas maduracións moito máis antes do que estábamos acostumbrados. As podas, un corte, non solamente da viña, sino de calquer árbore, canto máis tarde o fagas, mellor, canto menos tempo este exposto. Si podamos moi temprano, pois ese corte vai estar moi exposto hasta que a viña volva a brotar. Entón, canto máis tarde se faga, mellor. Pero, bueno, ben é certo que o hai que facer nunha época e tamén non todo podemos podar o último día, debido a que as extensións son moi grandes, os podadores van a menos, entón, pois, temos que ir intercambiando, non? Aproveitando esas vides con máis vigor, pois, podar máis temprano para restarlle vigor, etcétera, etcétera. Vamos cambiando así a situación. Pero, bueno, ben é certo que canto máis tempo este o corte exposto, pois posiblemente as enfermedades entren mellor, incluso con estas temperaturas, claro. Daí que o podar máis tarde e con máis frío sería o máis adecuado, ca parada total da viña. Pero, bueno, non é fácil combinar todo eso cas hectáreas que temos que podar en tan pouco espacio, dado que o tempo ven así desta maneira, pois en noviembre hai que empezar sí ou sí, senón non damos feito. Hai que combinar, temos que combinar. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Preocupación no sector vitivinícola polo anuncio do goberno dos Estados Unidos de impoñer aranceis aos produtos agroalimentarios procedentes da Unión Europea, entre eles o viño. Para a denominación de orixe Rías Baixas, Estados Unidos é o primeiro mercado ao que exportan as súas adegas a nivel internacional. Así as cousas, dende a DO confían no poder negociador tanto de España como da Unión Europea. A guerra comercial de Donald Trump contra a Unión Europea podería ter consecuencias na nosa economía máis próxima. O viño é un dos produtos que se podería ver máis danado pola posible aplicación dunha nova taxa do 25% se queren entrar no mercado dos Estados Unidos. Aquel país é precisamente o principal mercado de exportacións pros caldos da denominación de orixe Rías Baixas. Bueno, con cierta preocupación, porque si se confirma, que no está confirmado, porque todavía hay tiempo de que la administración americana corrija, si se confirma es evidente que no es una buena noticia. Estados Unidos es el primer mercado internacional de Rías Baixas. Estamos vendiendo algo así como 2.300.000 litros en el 2018, con un valor superior a los 14 millones de euros aproximadamente. Y de producirse, de confirmarse esta noticia, es evidente que el producto se encarecería en Estados Unidos con la consiguiente reducción de ventas. Por lo tanto, no es una buena noticia, pero vamos a esperar a ver si se confirma. No sector consideran a medida inxusta e discriminatoria. Confían na capacidade de negociación de España e da Unión Europea. Entenden que o viño e o resto de sectores afectados son as vítimas dunha guerra que non vai con eles. Primera reacción yo creo que tiene que ser de cautela y de esperar a ver qué es lo que pasa. La administración española y la administración, las autoridades europeas supongo que tendrán que estar negociando en este momento con los Estados Unidos porque es
Es una medida injusta y discriminatoria por parte de los Estados Unidos porque nada tiene que ver el productor, en este caso gallego de Rías Baixas, de uva o el pequeño bodeguero, con la guerra entre Boeing y Airbus. Es decir, que es una medida discriminatoria e injusta que nos puede afectar a nosotros y además puede afectar al consumidor americano, porque no cabe duda que tampoco tiene ninguna culpa de la guerra entre Boeing y Airbus, y va a ver cómo los vinos europeos que él está acostumbrado a beber se le van a encarecer de precio. Por lo tanto, es una medida que se vuelve contra ellos mismos. Na DO advirten que as consecuencias destas medidas serán globais a afectar os produtores de Rías Baixas, pero tamén os consumidores do viño nos Estados Unidos. No podemos estimar porque no sabemos cómo va a reaccionar el consumidor americano, que es un consumidor que está ya habituado a beber nuestros vinos y que además quiero decir que los que más perjudicados van a salir son los más débiles, nuevamente. Es decir, la persona que tenga una capacidad adquisitiva alta, yo no tengo ninguna duda de que va a seguir disfrutando de nuestros vinos Rías Baixas en Nueva York o en cualquier estado americano. La persona con una capacidad económica menor es posible que tenga que cambiar de vino o incluso dejar de beber vino. Por lo tanto, nuevamente, es una medida discriminatoria e perjudicial para o consumidor americano. Dende a Xunta de Galicia, o conselleiro de Medio Rural asegurou que esta decisión dos Estados Unidos é unha mala noticia que vai a contracorrente dun contexto económico internacional de libre mercado. Sen embargo, sinalou tamén que a Xunta e a industria galega non perderon ningún minuto ao coñecer esta nova e xa traballan para buscar saídas a esta situación e para poñer a disposición do sector todas as ferramentas de apoio coas que conta. Ademais, engadiu que están a avaliar xunto cos consellos reguladores o peso das exportacións a aquel país dos produtos galegos de calidade diferenciada, incluído o viño. Durante o 2018, o valor das exportacións españolas a Estados Unidos roldou os 300 millóns de euros en viño, que se suman aos 400 millóns de euros en aceite, 180 millóns en aceitunas e 87 millóns en produtos lácteos, principalmente queixos. O Concello de Meis reclama o lugar que lle corresponde no calendario de festas vitivinícolas. A fin de semana do 19 e 20 de outubro, o Concello estrea a súa proposta Meus Viños, na que mestura degustación de caldos de Rías Baixas, show cookings e incluso unha cata concurso. Meis estrea a festa para render homenaxe ao seu sector vitivinícola. Chámase Meus Viños e pretende aproveitar a tranquilidade que chega despois da vendima. Pois despois da celebración da vendimia, neste mes de outubro, que os viticultores e as adegas están un pouco tranquilos despois desta época de nervios que é a colleita, pois celebrar precisamente eso, facerlle unha homenaxe ás adegas, unha homenaxe aos viticultores e unha festa de exaltación do viño e da uva. Será os días 19 e 20 de outubro e contará coa participación das 4 grandes cooperativas do Salnés e de outras 7 adegas do Concello de Meis. Fusionará a exaltación do viño con outras propostas para facela máis atractiva. E o formato é moi similar, digamos, ao da festa do Albariño, pero digamos en pequeniño, no que vai haber unhas casetas nas que se podrán degustar os viños. Despois, na Casa de Escudeiro, vamos a facer uns espacios de catas e outros de show cooking, un show cooking a cargo de Yayo da Porta e de Mar de Frades, un campeonato de cata e amateur a cargo de José Luis Aragunde, que resaltar que é o campeón do mundo de cata. A cata concurso tamén seguirá o formato de outras citas semellantes. Estará dirixida por José Aragunde e os 50 asistentes catarán ata 6 viños diferentes. Todo o mundo que se ve presentar esta cata concurso vai a poder probar 6 viños donde se lle van a explicar os matices dese viño cada vez que o probe, e despois, evidentemente, tendrá o seu recompensa se realmente é capaz de acertar. Concurso sinxelo de probar 6 viños, evidentemente de 6 adegas do Concello de Meis, que despois vai se lle poñer un viño deses a cegas e realmente ten que adivinar cal dos viños é. Ten ese componente de que realmente é bastante... Normalmente a xente gustalle bastante. En canto ao show cooking, Yayo da Porta botará man dos produtos de proximidade, vencellando o mar co viño. Eu, como sabedes, son un cociñeiro que está moi vencellado tanto o mar, os produtos da ría, como albariño, non? De feito, neste momento, no gran menú de degustación do Yayo da Porta,
temos 2 platos feitos con albariño, non? Pois entonces aproveitaremos un poquinho eso e faremos platos, unha que casen moi ben cos viños que se ven a catar, e outra donde o viño albariño teña moito protagonismo, non? Que xa temos, bueno, moito desarrollado neste sentido no restaurante, moitas receitas, moitos platos, así que nada, unha pequena mostra de platos elaborados con albariño e que penso que o idóneo para estas xornadas, non? Donde o albariño sea absoluto protagonista e que, bueno, espero que sean do agrado de todo o mundo, que disfrute de todo o mundo con estes platos e con estes viños, non? O sea que nada, que seguramente que será un éxito. O programa complétase con outras actividades que buscan promocionar o sector do viño meisino, ademais de celebrar a súa importancia para o municipio con todos os veciños. Despois, a Feira Independente de Viño de Vilagarcía vai a facer unha presentación, aquí tamén. Teremos unhas visitas guiadas ás adegas de Terra de Axorei, e a bodega de Pazo Cilleiro vai a facer unha presentación dun dos seus viños e as actividades da Fundación Maga, que é unha fundación que eles teñen de cooperación con países en vía de desenrolo. E despois, o que dicía antes a alcalde, imos a ter sempre unha música en directo para acompañar ese momento de lecer que son o de tomar os viños, non? Vamos a ter os druidas, que é un grupo folk de aquí de Meis, a Duendeneta, e despois o domingo a mañá a Dani Barreiro, and Friends. E non pretendemos copiar a ninguén, senón que é unha festa totalmente distinta e na que pretendemos vender o que é a esencia de Meis, que é algo distinto, non? Un concello de interior da comarca de Salnés, un concello de homes e mulleres que moitos deles se dedican ao cultivo da uva, que moitos deles viven deso, que é o motor económico das súas familias e, por tanto, tamén o motor económico do concello, non? A festa arrincará o mediodía do día 19 co pregón de Marisol Bueno, a degueira de Pazo Señora Anse, expresidenta do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. A xornada do día 20 coincidirá ademais coa celebración da BTT Ruta do Viño Rías Baixas, que na súa primeira edición na comarca do Salnés arrincará e rematará no Concello de Meis. Unha fin de semana completa para o sector vitivinícola do municipio. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Seguimos repasando a actualidade do sector na sección das breves. O conselleiro do Medio Rural, José González, explicou no pleno do Parlamento galego os obxectivos fundamentais da Estratexia de Dinamización Económica, Territorial e Turística das comarcas vitivinícolas de Galicia. En resposta a unha pregunta sobre o tema, destacou que esta iniciativa quere dar pulo a un sector fundamental para a cohesión do medio rural galego, como é o do viño. O conselleiro puxo en valor os principais datos deste eido produtivo, que xunta máis de 13.000 viticultores, máis de 460 adegas, ao redor de 9.000 hectáreas de superficie cultivada e por riba dos 60 millóns de kilos de uva anuais producidos. Puxo en relación estas cifras coa calidade que distingue os nosos viños, que definiu ademais como grandes embaixadores desta excelencia. Esta estrategia desenvolvida mediante a cooperación entre as consellerías de Economía, Emprego e Industria, de Cultura e Turismo e do Medio Rural, xunto coa Fundación Juana de Vega, permitirá, segundo indicou José González, que sexa o propio sector o que decida o seu futuro. A
A iniciativa mobilizará un total de 748.000 euros a prol do sector vitivinícola galego e dos territorios das 5 denominacións de orixe vitivinícolas de Galicia, Rías Baixas, Ribeiro, Valdeorras, Ribeira Sacra e Monterrey e das 4 indicacións xeográficas protegidas. O conselleiro do Medio Rural explicou que a finalidade desta estrategia é lograr un desenvolvemento territorial integrado, coordinado e consensuado que conte coa participación de todos os axentes clave do territorio. O tempo, a estrategia persegue mellorar o posicionamento dos viños galegos no seu conxunto, reforzar a súa imaxe de marca e identidade vinculada aos diversos territorios nos que se producen e mellorar a eficacia da promoción e comercialización en conxunto de produtos turísticos vinculados ao sector vitivinícola. En relación con estes últimos, trátase sobre todo de desenvolver produtos turísticos dirixidos a segmentos xeradores de valor engadido nos espazos rurais, que a súa vez redunde nun fortalecemento das economías locais. O tempo, José González trasladou que se atenderán as particularidades específicas de cada denominación de orixe e indicación xeográfica protexida, tanto no eido productivo industrial de comercialización e mesmo territorial, reforzando a súa relación co sector turístico e o aproveitamento dos recursos do seu patrimonio cultural e paisaxístico. Esta semana, a Deputación de Pontevedra e o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas puxeron data a tradicional Cata Mateu Ruta do Viño Rías Baixas. Será o día 17 de novembro no Castelo de Soutomaior. A Deputación únese novamente á Ruta do Viño Rías Baixas nesta nova cita para promover a enogastronomía de calidade, que chega xa a súa 8ª edición. A actividade, que se desenvolverá en horario da mañá, servirá para celebrar o Día Europeo do Enoturismo o 17 de novembro. A Cata Mateu Ruta do Viño Rías Baixas porá a proba os sentidos das persoas asistentes a través da degustación de distintos viños elaborados por adegas asociadas, nunha forma diferente de gozar do enoturismo e de coñecer o traballo desenvolvido polo conxunto deste sector. As novidades desta 8ª edición da Cata Mateu Ruta do Viño Rías Baixas ofreceránse nas vindeiras semanas, xunto coa posta á venda das entradas para asistir ao evento. Dende a Asociación sen ánimo de lucro agradeceron que un ano máis a Deputación de Pontevedra ratificase a súa aposta polo enoturismo. Ademais, o deputado provincial dos Centros de Investigación da Deputación de Pontevedra, Manuel González, amosou ao presidente do Consello Regulador da DO Rías Baixas e da Asociación Ruta do Viño Rías Baixas, Juan Gil de Araujo, o compromiso da Administración provincial co sector vitivinícola como un dos eidos produtivos punteiros da provincia e tamén coa promoción dun turismo baseado na enoloxía. No encontro, González subliñou o apoio da Deputación ás actividades da Ruta do Viño, da que forma parte a Administración provincial, enfocadas non só á promoción dun produto de calidade como é o albariño, senón tamén á promoción do destino turístico Rías Baixas a través do mundo do viño. Neste senso, a institución provincial e a asociación sen ánimo de lucro van estudar accións para seguir a potenciar Rías Baixas como destino de enoturismo no vindeiro ano 2020. E ata aquí chegou a edición de Orixe e Calidade deste xoves. Non esquezan que voltaremos a vindeira semana aquí en Canal Rías Baixas con máis actualidade do sector vitivinícola da Denominación de Orixe Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso.
e ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.